Moi boas noites a todos, todas e todes. Esta noite imos falar dun tema de rabiosa actualidade, o borrador da nova lei trans. Mencionarvos tamén que o hashtag para citar o programa nas redes sociales o desta noite é hashtag a quinta noite 2. Comentar tamén que o próximo domingo faremos o seguimento das eleccións cataláns a partir das 9 da noite. Para este debate contamos coa presenza de 4 invitados con diferentes posicións e sensibilidades ao respecto do tema. Estes son Anabel, se queres facer unha pequena presentación. Encantada por esta noite. Eu son Anabel, son socióloga, politóloga, activista feminista, concretamente feminista radical, e ademais militante do Partido Socialista Galego. Tamén temos a Manuel Iglesias. Boas noites a todas, a todos e a todes. É un placer estar aquí convosco compartindo este espazo que considero que é moi constructivo e que poderemos chegar a unhas conclusións moi interesantes. Eu son politólogo pola USC, teño formación en construcción discursiva e agora estou formándome en comunicación política. Na actualidade milito en Más País e son unha persoa comprometida con todo tipo de avances sociais e de xustiza. A Patrick do Pico. Ola, boas noites. Moitas gracias polo convite, primeiro que todo. Eu son animador sociocultural e estudiante de integración social e colaboro coa asociación Amizando, na que intento performar un pouco o activismo dende o meu punto de vista, un activismo o máis transversal posible. Veño aquí a falar un pouco da visión das persoas trans respecto á lei trans. E por último temos a Adrián Macías. Hola, grazas a todos por vernos, hai que dicilo. Eu son politólogo en formación polo USC estou tamén bastante comprometido con este tipo de temas, interésame moito e espero que teñamos un debate bastante fructífero e respetuoso. En líneas xerais, para ir rompendo o xeo, que opinión tedes acerca deste novo borrador que se plantea para sacar del unha nova lei? Que puntos destacaríades principalmente? Se queredes contestar no mismo orden de presentación, Anabel, por exemplo, se queres comenzar ti. Pois a min esta lei pareceme criticable en moitos aspectos, non é estar en contra, ser crítica con algo como se elabora, primeiro, porque, así decilo, disolve o que é sexo de xénero, a diferencia, é como empezamos antes, no debate, que fixemos algo así como dixetedes todes. Fas un pseudoneutro e xogas eliminando un suxeito, fas un anónimo. E como dicía Virginia Woolf, algo así como durante a maior parte da historia, anónima era unha muller. Cando facemos pseudoneutros, como todes, difuminamos eliminamos a unha parte da poboación. De feito, para falar de forma inclusiva hai que decir todas. Ademais, non hai informes de o que trae esta eliminación do suxeito, nin do Ministerio de Xustiza, nin de Sanidade. Tamén é contradictorio porque para facer esta lei, o que este proxecto, este borrador de lei, argumentaron coa OMS, aínda así, o argumentan na OMS para decir o de despatolizar. Desculpade os nervios. Quitar, por Non así te preocupes, problemas do directo. Entendemos que sacarlle a patoloxía, non? Desculpade, a verdade. Sí, porque son os nervios e a verdade son cuestións do directo. Pois iso, quitaron parte da OMS, argumentaron iso, e cando a OMS o que fixo, por así decirlo, poñelo como disforia na parte de sexualidade, que é incongruencia. Unha disforia non significa algo malo de por sí. Despois tamén falan do que é autodeterminación sen ningún tipo de avaliación, e a vez que poñe un artigo 14 que tamén fala é como contradictorio. Tu estás falando de autodeterminación e pos unha muletilla. Podemos falar máis adiante para dar pasos de máis compañeiros. Tamén se argumentan no colectivo LGTBI. Sin embargo, na páxina creo que 3
falan de LGTB, engaden o que é queer. Por así decirlo, unha lei enfocada dende unhos estudos queer, non de outras perspectivas, como poden ser outras e bastante axeitadas. No tratamentos a menores con hormonais tamén ali teño algo que, é algo criticable, pero podemos... Estamos che perdendo un pouco o audio, Anabel. Vamos a dar paso a algún dos outros compañeiros por si queren dar resposta ao teu comentario ou añadir algo distinto. Manuel, por exemplo. Este anteproxecto de lei é necesario, é positivo. Estou de acordo con Anabel en que é criticable, todo é criticable sempre, pero tamén é insuficiente. Logo abordaremos con máis concreción por que considero que é insuficiente, pero, como digo, é unha lei necesaria e hai que analizar no momento que chegamos. É dicir, históricamente, as sociedades tiveron unha loita que podemos establecer de maneira dicotómica entre dous componentes. Por un lado, temos ese componente máis relixioso, que pode estar vencellado ao ultracatolicismo, e por outro lado, por outra banda, temos dentro do espectro político certos sectores como poden ser os de ultradereita. Ben, todo isto non é máis que unha mostra dunha relación de poder e de presión. Entón, esta loita, como digo, dicotómica, establece un nexo común que semella que cando hai un grupo que gaña, semella que hai outro grupo que perde, e non é así. Quero dicir, temos unha loita entre, por chamarlo de alguna maneira, uns privilexiados contra, pois, un colectivo vulnerable. O que vou, existe esta falsa creenza, pero é algo que é histórico. Quero dicir, cando quixemos, por exemplo, gañar en dereitos do matrimonio igualitario, non era unha perda para, por exemplo, non sei, as persoas heterosexuais, nin as familias tradicionais. Era gañar toda a sociedade. E quen di matrimonio igualitario, di cando se logrou, por exemplo, o dereito ao voto das mulleres, o aborto libre, pois isto é exactamente o mesmo. Estamos a falar de que esta lei é necesaria porque, precisamente, acadase outro dereito máis, que é a autodeterminación de xénero. Patrick, por exemplo, gustaríache aportar a túa opinión ao respecto? Que puntos resaltarías máis desta lei ou que achegas che gustaría facer? Eu creo que é unha lei moi necesaria, é dicir, empezan a contemplarse moitos suxeitos que non estaban contemplados noutras leis como é a do 2007 ou o arranxo que fixeron en 2018, en outubro. Comeza a contemplarse a menores, comezan a contemplarse a migrantes, que son un dos suxeitos máis vulnerables neste momento, e precisamente creo que é necesario que vexanse máis protegidos. Hai moitos aspectos que non están todo o contemplados que deberían, pero creo que para comezar, e tendo en conta toda a oposición que estamos a ter, agardo que saia adiante. É un bo comezo. Adrián? Bueno, eu, ao igual que a Anabel, son un pouco crítico con certas cousas que hai na lei, pero tamén coincido co que di Manuel e co que di Patrick de que é necesario incluir a persoas que ata agora estiveron excluídas, sabes? Eu creo que o feito de poder criticar en que teoría se basa esta lei ou certos aspectos concretos que podemos discutir bastante, non implica chegar a unha disputa tan efervescente como está sendo, sabes? Porque dan unha impresión de que ao final, máis que plantexar como debe ser esa inclusión, estamos creando como unha especie de
de loita entre colectivos que non vai chegar a nada. Simplemente considerar o outro colectivo como inimigo ou como que vai destruirnos, non creo que sexa a solución. Considerades que eran necesarias novas medidas de protección ao colectivo trans? E no caso de ser que sí, pois cuáles considerades que eran as máis urxentes? Se hayan acatado nesta lei ou queden pendentes? Anabel, si queres comezar tú para seguir o orden de respostas. En cuestións positivas, obviamente, a cuestión dos migrantes, que non estaban considerados na anterior lei, e tamén de a discriminación, regular que non se discrimine a ninguén ante medidas coercitivas, porque todos sabemos que se non hai medidas coercitivas se sigue discriminando, porque lamentablemente é así, e a xente queda desprotexida. Pero tamén quería referirme ao que dixo antes o compañeiro de a que se refería con privilexiados, e tamén de grupos de en contra, falaba de ultracatólicos e grupos privilexiados. É dicir que aquí o debate que preténdese, e polo menos dende a miña parte, debatir de forma conceptual, non dando nin morbo nin exemplo, simplemente indo a raíz do problema, falando de que por que é criticable esta lei. En parte é que é lexítimo criticala. Non é ir contra que non se regule os dereitos de ningunha persoa, porque ninguén que se declare feminista irá contra os dereitos de ninguén. Pero sí, cando ves os teus atacados, deféndeste e, obviamente, cando non se fan como unha lei, debatindo e analizando, penso que esta lei falta diso. Manuel, se queres facer réplica xa que te mencionan tamén. Sí. Está moi ben o debate conceptual. Penso que toda a produción literaria, académica e social sobre os distintos termos que estamos a definir, a mencionar sempre ten que estar en riba da mesa, pero non pode quedar simplemente aí o debate. Quero dicir, hai que chegar tamén á realidade. Non dicías ti, Anabel, a que me refiro con privilexiados. Ben, eu, por suposto, falo dende unha perspectiva de home cis branco. Entón, considero que nestos termos sí son un privilexiado, porque non estou, que supoño que falaremos dabondo despois, discriminado neste sentido, como poden estalo certas persoas, as persoas trans. Por suposto, hai moitísimos niveis, podemos falar de moitos privilexios, pero indo ao concreto, indo a este tema, eu penso que, non sei, considero que chegar a extremos como fai, non sei, 4 anos, cun autobús transfobo coa mensaxe de los niños tienen pene e las niñas tienen vulva, eso non parte, non nace de outra xente que non sexa xente privilexiada, xente cis, ultracatólica e de ultradereita. Eso, por suposto. Estou completamente de acordo con algo que dixo Adri, que falou de disputa efervescente. Totalmente de acordo contigo, Adri. Sobre a pregunta de se consideramos necesarias todas estas novas medidas de protección, por suposto, é dicir, esta lei o que tamén está a traer é unha seguridade xurídica, pero que trascende este feito. Quero dicir, ao final, semella sempre que os movementos sociais van por diante das administracións públicas, van por diante das leis. En este caso, parece que, veremos como remata todo isto, por suposto, porque agora mesmo non é un anteproxecto de máximos. Cando dicía antes que era unha lei insuficiente, ou que se pretende lei insuficiente, é porque, por suposto, eu non teño as certezas, como ninguén pode telas nesta vida, pero pode ser que este borrador sexa recortado cando chega a súa aprobación. O que se necesita
é unha lei de máximos, non de mínimos. Patrick? Respostando o que dicía antes Anabela, e que se ven repitindo dende o primeiro momento, as identidades trans, as mulleres trans non borran as mulleres, é dicir, é imposible borrar algo que existe dende sempre. En tal caso, simplemente dalle máis protección e rexistro, é dicir, unha muller trans é unha muller, e recoñecela como tal é un dereito que debería estar recollido xa. Date conta que sofren unhas violencias brutais, é dicir, é un análise que é preciso facer. Concretando un pouco co que preguntaba de cales crees que son as medidas máis urxentes, se hayan tomado ou non nesta lei. Perdón, Dicíache a ti, que se Patrick. cortouse. Non sei se me Perdón. recibes. Preguntaba ao inicio, non, que a parte de considerar se estas medidas de protección eran necesarias para o colectivo trans, que cuales medidas considerabades máis urxentes, estuveran ou non incluídas neste borrador? O recoñecemento das persoas non binarias e a protección dos menores e dos migrantes, como xa mencionei antes, son as máis O que vitais consideras agora máis mesmo. importante? Creo que te pisei un pouco o audio. Se queres Non te engadir algo preocupes. máis, se non paso a palabra a Adrián. Pasa a palabra. Adri? Bueno, eu efectivamente volvo a coincidir un pouco co Manuel de eso, de a disputa. Realmente estamos xerando unha disputa ás veces moi en términos idealistas. É dicir, claro que idealmente gustaríanos a un sector, polo menos das persoas, pois rachar co xénero e non ter que clasificar en base a ser home, ser muller, pero non podemos ser tampouco irrealistas e ser conscientes de que na actualidade é así como se conforma. A xente trans o que fai é quedarse marxinada dentro deste sistema, ata puntos de que sofren por isto. Entón, mediante un discurso de que perpetúan os roles do xénero, que en parte é verdade, directamente deixar esa xente apartada, mentres o resto da sociedade cis tamén imos seguir perpetuando de alguna forma eses roles de xénero, pareceme un pouco como estamos en loita, pero deixamos a esta xente perdida. Entón, eu creo que hai cousas da lei que son moi mellorables, tanto por cousas que non coincido como por outras que digo que debería haber e non están. Creo moi necesario que hai que reducir as trabas con respecto á consideración de que unha persoa sea trans, pero tampouco a un punto de eliminar todo tipo de avaliación psicolóxica. Non nun sentido de patologizar, nin de tratarlo como enfermidade, sino de certificar que o que sinte esa persoa e que iso sirva dunha forma preventiva e de acompañamento ao largo da transición. Porque, como probablemente falaremos despois, as persoas trans son un colectivo moi vulnerable debido ao rexeitamento social que ten a sociedade, pois son moi susceptibles a sufrir depresións e todo tipo de crisis e incluso unha alta taxa de suicidio. En relación a isto que mencionas, Adri, cuales pensades que son as maiores dificultades que afronta unha persoa trans? Refírome tanto previo como durante como despois da súa transición, non? Ao longo da súa vida. Cuales pensáis que son as maiores dificultades? Se queres, non sei, comezar ti, Manuel, que te vexo sentir por romper un pouco o orden estricto. Sí, nunha palabra, a discriminación. Discriminación. De feito, nesta mesma semana, tivemos a terrible noticia de dúas agresións transfobas en Pamplona, en Toledo tamén, a un, creo lembrar, un home trans e tamén a un neno trans de 11 anos. Tanto no proceso de inicial, como o durante, como despois, esa discriminación sempre
sempre vai estar ali. Que algúns poidan pensar, bueno, é que non hai privilexiados, non? A discriminación sempre vai estar aí acompasando. Como dicía Adrián, hai unhas tasas non só de agresión, tamén tasas de suicidios, de intentos de suicidios, están aí moitísimos informes dende os anos 2011, 2014, dende a literatura máis social e académica de Reino Unido, de Estados Unidos, onde as tasas son moi elevadas. En algúns casos falan de 40% de intento de suicidio, en outros casos falan de moitísimo máis, pero ainda así, ainda que sexa un 10%, ainda que sexa un 1%, se unha persoa intenta, por exemplo, suicidarse por unha discriminación, porque están, por exemplo, chegan do colexio, están recibindo críticas, están na casa que supostamente ten que ser un lugar seguro, entran nas redes sociais e poden ler auténticas burradas. E máis estes días que está o tema da lei trans de actualidade, é que ás veces é mellor ata non utilizar as redes sociais de verdade, porque é increíble o que se pode ler por aí, pero bueno. Vale, de momento así. Sí, de feito, Anabel, que é debía incríble o o que se Adri ve. mesmamente, sí. No, fala Sí, ti, é Adri, incríble é o que vin como unha intención antes de Anabel Sí. que quería entrar tamén, pero comenta, Adri. É que un pouco é un pouco increíble últimamente ver os discursos que hai en plan a esta discusión, que moitas veces argumentanse en razoamentos pois que bastante plausibles, pero dunha hostilidade que creo que non aporta nada, sabes? Porque non vou mencionar os termos aquí, porque non é o lugar, pero estou vendo últimamente, pois eso, que ao final convértese como unha especie de loita entre colectivos de que ti difuminas a miña loita e ti tamén a miña. E creo que non é moi constructivo, sabes? E bueno, a verdade é que está habendo unha crispación moi grande polas dúas partes. E creo que é bastante recomendable un pouco falar e expoñer as cousas sen deixar a ninguén de lado e que non por uns ideais e por creer nunha sociedade ideal deixar polo camiño a certas persoas. Algún de vos? Anabel, queres continuar? Que creo que non sei se acabou Adri ou se nos quedou conxelado. Sí. Continúa, Anabel. Non, estou. Discriminación pode falar Patrick, pero, sabes, máis concretamente vivir a realidade. Nos vamos a facer sen vivir unha realidade. Do tasas ou dicindo as problemáticas que miramos. As problemáticas que miramos, obviamente, laboralmente, a discriminación é abraiante. É que a maioría das persoas transexuais só teñen como salida laboral a prostitución, que non é unha salida laboral, é unha opresión sobre os corpos. Este goberno fai unha lei moi progre, moi tal, que píntase de progre, pero non o é, non fai unha cousa que abolir a prostitución, porque estamos dicindo que se ti non fas programas públicos de emprego, por moito apoio que exista, como vas a facer que estas persoas podan subsistir? Porque tal é o caso é que en concellos como en Vigo, que teñen programas públicos de emprego, o único traballo a que accedido unha persoa trans foi un plan de concello, de plan público de emprego, tendo case 40 anos, de persoas que están discriminadas laboralmente. E a vez facemos unha lei que decimos que avances en dereitos, desdibusamos conceptos e non estamos dando solucións. Solución ao principal problema, como unha persoa subsiste se non ten un emprego público. Porque por moito que non estés discriminado, estás discriminado económicamente. Non vas a poder sair adiante. E ademais disto, se ti non ensinas a xente o que tener diferencias, tamén estás promulgando un radicalismo e un esencialismo. Porque antes decía o compañero o de un neno, unha infancia. Non existen infancias trans. Tamén o critica Miquel Misé. Persoas van por así decirlo. El que estás dicindo que hai unha esencia femenina ou masculino. Non existen esencias femeninas e masculinas. E iso é quando nos han inculcado os roles de xénero.
que o critica o feminismo radical. E por iso estamos criticando parte desta lei. Ti non podes basar as identidades, roles de xénero que discriminan e oprimen. Estás agora dicindo unha persoa, por exemplo, que sea transexual non ten nin por que hormonarse, nin por que operarse. Que tamén sabemos e criticamos as hormonas, non se... Mira, tamén quero dicilo para que non quede así. Unha persoa que quere pasar un proceso de transición, obviamente, vai apoiarse, porque é unha decisión moi persoal. Tamén hai que apoiar a xente que non quere transicionar. Que non quere transicionar os que son disidentes do xénero. Disidente do xénero é como agora vemos categorías como non binaria, binaria, o que nos chaman cis a outras persoas, e que disidentes de xénero estamos confundindo a moita xente que se está dicindo que é transxénero con disidentes do xénero. E disidentes do xénero somos todos os que non nos adaptamos a un sistema. E obviamente se promulgamos que temos que estar encasillados a determinados roles e demais, estamos promulgando tamén o patriarcado, que unha persoa que sea trans, por exemplo, unha muller que sea trans, que ten que encasillarse dentro de un físico normativo patriarcal. E temos tamén que fuxir diso, dos roles de xénero. E abolir o xénero non é utópico, é a finalidade a que se ten que chegar. Xulgar e demais. Non teño máis que decir, porque iso sí que é discriminación. Patrick, gustaríache contraargumentar algo do que comenta a Anabel ou dar o teu punto de vista persoal, xa que te afecta directamente? Sí, bueno, eso de que non existen as infancias trans é moi relativo porque temos un montón de asociacións que traballan con eles. O sea, que negar esa realidade é bastante forte. Que queres que che diga? En canto a abolición do xénero, non sei se o tes tan claro, podes dar un exemplo máis detallado de como o plantexas? Gustaríamos responder, Manuel? Sí, No, iba para E para Anabel. Anabel, entendo, pero non sei sí, se... pero unha puntualización ao que di Patrick, tamén o que estivo comentando Anabel. Bueno, se Anabel quere explicar un pouco que iso de que non existen infancias trans, porque a mí é algo que a verdade descolocoume un pouco. E despois a lei precisamente o que elimina tamén é o proceso de hormonación e apoia que non teñamos precisamente eses roles de xénero. Non sei se quererás comentar algo sobre este tema que realmente é bastante interesante. Doulle a palabra a Anabel para que responda o que lle plantexabais e despois vas ti, vale, Patrick? Adiante, Anabel. Preguntábanche que lles expliques eso de que non hai infancias trans. Referíame primeiro á categorización da lei de trans. A categorización da lei engloba dentro de trans a persoas se ti a les é tan difusa que pode ser tanto transexual como transxénero, como non binario, pode englobarse dentro diso. E hai que facer diferencias, porque cada unha destas cousas, o intersexual, cada unha destas cousas non é unha persoa que nace intersexual, é unha persoa intersexual e que ten unha incongruencia, obviamente, que determinados problemas. Que non problemas non significa que sexa algo mal. Por exemplo, esta lei tamén recolle que unha persoa intersexual non ten, a menos que sexa algo médico urxente, que operarse xa de primeiras. E tamén deixa un ano para inscribilo en tema de sexo. Pero tamén o quero abordar é decir, estás dicindo que unha persoa trans, englobando todo o concepto de transexual, sino de transxénero, estaba falando, e non sei se entendeches, non encaixar nos estereotipos nin en roles. Un neno ou unha nena, cando son pequenos, son as persoas que teñen menos asimilados os roles de xénero. Entón, estás dicindo que unha persoa que ten menos asimilados os roles de xénero son as persoas que queren asumilos de por sí, en realidade como unha contradicción. A que anos empeza, porque tamén podo facer esta pregunta de rebote, a que ano un neno ou unha nena defínese como trans? Non estou falando de intersexual en este caso, ni de transexual, seno de transxénero. Patrick, creo que faltabas ti por respostarlle.
perdín un pouco o fío, pero vou contestar o que dixo Anabela. As identidades trans, unha crianza trans non se define como trans, é dicir, non ten o concepto de sou trans ou cis, sabe se é neno ou nena. E logo xa, cando se vai desenvolvendo, comprende que non encaixa no binarismo sexo-xénero que temos agora mesmo. É dicir, é que non termino de entender como Anabela pode estar negando a existencia das infancias trans. Non sei se Manuel sabe explicar un pouco mellor. Eu quero Non, aquí perdoa. opinar nunha cousa. Non fai falta. Espera, imoslle deixar un momentiño a Adrián, que leva calado neste rato, e despois pasamos a ti, vale, Anabel? Sí. Quen ten que explicarse por min, eu me explico por min, porque iso Manuel igual entende mellor, non, o que eu digo entendo mellor eu, para explicarlo. Vale, vamos facer unha pequena pausa porque nos falta Adrián, por favor, despois volvedes vos de novo. Adri, fala. Sí, a ver, eu non negaría as infancias trans, pero sí que cuestionaría a súa razón de ser. É dicir, eu creo que o feito de que de considerar o xénero, porque según o que lle entendo a Patrick é como ti sabes cando un neno é trans, sabes que o neno non se decata de por sí. Eu creo que eso é unha cousa un pouco determinista, non considero o xénero algo determinista. O xénero non é algo innato, nin algo que por ti ser home biolóxicamente vayas te comportar culturalmente dunha forma. Eu creo que o xénero é unha cousa imposta culturalmente e que pouco a pouco pois vanos implantando na nosa infancia. Entón, eu creo que sí existen as infancias trans, pero son consecuencia do propio sistema de roles de xénero. Eu considero que non debería haber un ser home, ser muller, é a miña opinión, vamos. Entón, cando un neno ou unha nena compórtase ou ten algunha característica que non se lle atribúe ao xénero que debería ser polo seu nacemento, a sociedade de alguna forma intenta readaptar a ese neno, non? Por exemplo, imaginemos a un rapaz que nace neno de nacemento, gústalle xogar con bonecas, gústalle vestirse coa ropa que se considera feminina. A sociedade vai dicirlle cousas como eso é de mulleres, eso é de maricas, iso non é como ese home. Se ese neno se resiste a cambiar, ao final pode acabar interiorizando de alguna forma de que se o seu comportamento todo o mundo lle di que é do xénero contrario, ao final acaba asimilando que eu non son deste xénero, eu son do outro xénero. Non é que con 4 anos o saiban, pero comezan a interiorizalo. Non creo que sexa moi beneficioso considerar o xénero como algo innato ou ti xa sabes que é muller ou home por como é. Pero sí que entendo que perfectamente é consecuencia do sistema de roles. E, por tanto, se todos tamén somos vítimas do sistema de roles, porque todos nós, supoño, que nos comportamos máis masculinamente ou feminamente en base ao que somos, entón, por que as persoas trans non lles podemos permitir que se autorrecoñezan desa forma? Porque o sistema non vai romperse de aquí a mañá. Entón, de que nos sirve deixar esta xente tirada? De que nos sirve deixar o colectivo trans tirado? Por que non o integramos no sistema e xa iremos pouco a pouco progresando na ruptura do sistema de roles? Anabel, ti que quedarás aí coa palabra na boca. O sexismo, Non en te decir estamos que hai a oír. usos inherentes de muller e de home, que é un Creo que tes problemas co audio, Anabel. Pero vamoslle dar a palabra a Patrick a ver se mentras intenta solucionalo. Vale, pois o audio máis. Eso é o que lle quería puntualizar antes a Anabela. O tema dos termos. Estánse a mesturar uns termos que non teñen nada que ver uns con outros. É dicir, xénero, expresión de xénero, estereotipos de xénero non teñen por que ir acordes. É dicir, ti, se comezas a coñecer a xente do colectivo trans e tamén de fora, ves que a identidade de home non ten por que ser masculina o de sempre. Hai xente dentro do colectivo que é masculina
e ten unha, o sea, é masculina, é homes que teñen unha expresión de xénero que non corresponde co que se ve, co que se percibe deste xénero, é dicir, que non teñen nada que ver unhas cousas con outras, e estou un pouco confuso de como se están a mesturar os termos aquí. Se queres facer algunha especificación, adiante. Se queres matizar diferenzas ou facer puntualizacións. É que as identidades trans son tan diversas que non ten sentido esquematizalo todo como se está a facer. Comprendo. Manuel, queres comentar algo ao respecto? Que te Sí, veía sí, xesticular antes. sí. Bueno, en relación tamén ao que dicía Patrick, que as identidades trans son moi diversas, eso, por suposto, e sí, tamén os roles de xénero son unha merda, hai que falar falar claro. Pero estábamos a falar do proceso de construcción de identidade, non? Tamén a partir de que ano pode darse eh, bueno, como dicir, non é algo que digas ti, bueno, chego non sei, vou dicir unha cifra por dicir, aos 5 anos e xa tes esa identidade super clara, pero claro, aos 4 non. Non, isto non vai a ser así nunca. A realidade é que nas crianzas sempre teñen todos e todas un ritmo de maduración e un ritmo de construcción da súa propia identidade e de formación, cada un acorde co seu tempo. É dicir, non podemos establecer que unha persoa é, eso para empezar, unha persoa é muller e é home, non é algo que podamos elixir. Eso penso que todos témolo bastante claro, aínda así que nun momento inicial no nacemento pois teñas un sexo asignado, muller ou home, eso é outra historia. A cuestión é que, por exemplo, agora xa non, afortunadamente, penso que non se está a facer isto. Eu falei con amigos e amigas que teño, educadores infantís, de primaria, e xa non están a facer esas cousas que sí que se facían fai, non sei, 10, 15, 20 anos bueno, as nenas á dereita, os nenos á esquerda. E logo chega unha realidade, porque volvo ao que dicíamos antes, non hai que estar neses conceptos tan teóricos onde podemos, que é normal tamén, perder o fío. Hai que chegar a unha realidade nas infancias. Esas persoas que non se sinten que están acorde á súa identidade, co seu sexo asignado, nesa situación que fan. Quero dicir, os nenos á dereita, os nenos á esquerda, pero eu, se son unha muller, pero cun sexo asignado biolóxico home, onde vou? Porque se vou para un lado, logo a profesora pode dicir algo. Bueno, eu penso que estamos avanzando, por suposto, moi lentamente, pero todos os grandes avances na historia e na humanidade son lentos. E precisamente, dicíamos, críticas a este anteproxecto de lei. Comezaba a miña primeira intervención dicindo é insuficiente, pero é necesaria. Entón temos que entrar nese xogo e dicir, bueno, pois, polo menos, temos algo, pero por suposto non podemos conformarnos con isto, ten que ir moito máis alá. E logo eu sigo falando desde unha perspectiva que é de home, branco e cis. E por suposto, creo que sempre vai estar moitísimo máis representado, porque é a única representación posible que teña voz Patrick, neste sentido, é todo o colectivo trans, porque dende o colectivo trans é onde ten que emanar esta construcción da lei, do anteproxecto, do borrador, como queramos chamalo. Adiante, Patrick, por mencións. Se che gustaría aportar algo. Polo momento non, é dicir, máis ou menos xa o dixen todo, se vaise dando máis adiante. Mencionabades moito un pouco o
os roles de xénero xa dende a infancia. As novas sociedades intentan evolucionar hacia poboacións donde os roles non estén tan diferenciados. Como pensades que afectaría as persoas trans que estes roles estuveran máis próximos entre sí, que non houbera tanta diferencia? Creo que a Anabel lle quedou algo no tinteiro, douche pé a que contestes o anterior, antes de contestar esta pregunta, si queres. Escoitas, Anabel? Estabanse confundindo. Sí, escoítase. Agora sí. Sí, ahora sí que te Sí. oímos, cun pouco de retardo, pero o sonido parece claro. Inténtao de novo. Vale, estabanse confundindo conceptos. O que é criticable, sexo é un suxeito material co que naces. E xénero é o que vas asimilando. O xénero é unha presión social sobre o sexo, que fundamentouse na xerarquía sexual. E falando disto, hai moitas críticas a isto, porque ti cando falas de encasillar a alguén mediante o que é a identidade de xénero, estás nada máis que falando do que é a normativa patriarcal. Cando ti estás falando de empezar con crianzas trans, en vez de que os rapaces podan desenvolverse cando son os menos, máis que os adultos estamos máis, obviamente, influenciados polo xénero, pois estás falando xa de infancias trans, ali estás poñendo, encasillando a unha nena ou a un neno. É como dicir, porque unha nena xogue ao fútbol non ten por que ser un neno. Estamos caindo no neurosexismo. Estamos caindo con que hai cerebros rosas e cerebros azuis. E cando antes falabas de Vox, iso mesmo, estar facendo unha analoxía, sabes? É que é iso. E moitas veces, e falando e vendo, si que ás veces a xente intenta facer un passing para tener maior passing que diga facer unha transición cando sexa o máis antes posible, porque o passing, por así decirlo, canto máis unha persoa ten passing, por así decirlo, máis nesta sociedade patriarcal é normalizada, porque é triste, pero é así. É casi como obrigar a xente a asumir roles de xénero, a ter máis passing en canto este máis definido tempranamente, pero que non ten por que ser así. E as infancias trans, eu penso que un neno ou unha nena estás a definindo que xa está de por sí, que nace así, e que non é, sabes, non hai cerebros nin rosas nin azuis. E obviamente necesitas o tempo, non? Prácticamente respondiches a pregunta que planteaba, que preguntaba tamén de cando existen menos diferencias entre os roles de xénero, como isto tamén afectaría as persoas trans. Si quixeras matizalo dunha forma máis directa, porque vexo que estás dándolle voltas á mesma idea. Claro, iso, por exemplo, o decía Miquel Misé. Miquel Misé dixo que estaba a primeira vez que planteouse a transicionar foi aos 14 anos, non empezou con un tratamento hormonal e durante todo este tempo dubidou do que eran as hormonas, que médicamente non estaba ben aconsellado, obviamente, porque non se sabe aínda as consecuencias. Decía como o caso de que sempre din a unha persoa que quere transicionar, o caso da persoa australiana que a transicionar o médico díxolle sabes que con isto pode reducirse a túa media de vida? E que toda a xente, claro, que ten unha presión e que existe por un lado a túa interna de que pensar por onde queres ir e que queres decidir sobre ti, e por outro a presión social de canto antes transiciones, antes terás máis passing e a ter máis passing serás máis aceptado, porque todos sabemos que a sociedade, por así decirlo, está acostumada a uns roles de xénero machista, que é o que implica o xénero. Que unha muller teña o pelo longo e determinadas causísticas. E todos o sabemos, e iso non son máis que imperativos machistas. Non sei se quixeras contestarlle, Patrick. Eu non son máis Vemos que temos problemas co audio por novamente. determinadas causas, de ser máis... Anabel, óesme?
temos aí un problema co audio, voulle dar paso a algún dos teus compañeiros tamén para que responda, vale? Entendo que por alusións, Patrick, se queres matizar algo, porque se trataron varios temas, aparte da pregunta que eu plantexaba, pois tamén fala do tema hormonal, do tema de identidade. Aí invítote a que respondas. Vale. De novo estás a mesturar identidade de xénero con estereotipos. Que tú seas un home non quere dicir que teñas que xogar ao fútbol, etcétera, etcétera. Está a dicir outra vez que as mulleres non poden xogar ao fútbol, que unha nena trans que unha nena que xogue ao fútbol ten que ser directamente un neno trans. E non se está a dicir eso. Dicir, precisamente o que estamos a falar non é de adxudicar un xénero en función dos estereotipos e dos roles que desempeñe a crianza. É de escoitar, de deixar que a crianza defina quen é realmente e que en función de esa identidade decida que quere facer. Porque xa o comentábamos outro día, as crianzas trans, ata que non comezan cun proceso pubescente, non teñen acceso a bloqueadores máis adiante hormonas. Creo que estamos falando dos 14 ou 16 anos, depende xa do profesional que atenda. Precisamente, aínda que, como din certos sectores, se lles dé hormonas a estas crianzas, se non han comenzado un proceso pubescente, non hai receptores, e se non hai receptores, non se pode asimilar a hormona que se lle proporcione. Polo tanto, é un bulo. E xa está máis ou menos. Non sei se me desviei un pouco do tema. Respecto a este tema tamén, non, do amparo clínico, pois outro compañeiro que fale, mismamente Adrián, se queres comentar algo que nos dicen tamén que se está comentando moito o tema no chat tamén. Sí, eu estaba lendo un pouco o chat. Estaba vendo de que aquí alguén, algunhas persoas estaban un pouco discutindo no propio chat sobre a necesidade sobre como é o amparo clínico e se hai unha imposición de psicólogos, non? Eu creo que a despatoloxización da transexualidade é importante, pero que implica a despatoloxización? Deixar de creer que é algo perxudicial para a saúde e que precisa dun tratamento como de reconversión ou de deixar de selo. Vale, iso é perfecto porque efectivamente non é unha patoloxía, non é unha enfermidade, pero a cuestión é, iso quere dicir que non se pode tratar clínicamente? Temos unha concepción de que a psicoloxía ou cando vamos ao psicólogo a tratar algo psicolóxico é que é como algo malo, cando non, simplemente é que, por exemplo, un trastorno é unha conducta fora do normal da sociedade, pero non implica algo malo, por exemplo, trastornos do espectro autista, trastornos de identidade, etcétera, un longo etcétera. Non son malos. Entón, poderíase considerar a transexualidade un trastorno? Eu creo que sí, pero porque precisamente a sociedade así o considera como algo desviante que non ten por que ser malo, pero vai implicar unhas cousas de que estás rexeitando, de que a sociedade che marxina, che discrimina, e iso ten un efecto psicolóxico. E vemos que efectivamente o colectivo trans ten unha incidencia máis grande en depresións, en certas afeccións, que perfectamente un psicólogo, unha atención psicolóxica podría mellorar. Entón, cando eu, por exemplo, vexo mal que se elimine de toda forma que haxe un análisis psicolóxico previo á certificación de transexualidade, non o digo porque teña que ser un médico que me veña a cuestionar se eu son trans ou non, senón é unha forma de que de alguna forma o colectivo trans xa se vexe un pouco incluído no sistema de saúde mental, que o mellor por voluntariedade non irían, e de alguna forma para que saiban que hai alguén ali que pode apoialos durante a súa transición ou simplemente aclararse, pois o que é, non? É dicir, bueno, eu creo que son trans. Bueno, pois falamos, como queiras, como cando vas a un tratamento
Entón, non estou vendo como unha imposición de que tes que tratarte clínicamente, senón que é necesario un apoio, non imperativo, evidentemente, porque ningún tratamento psicolóxico funciona se non é coa voluntariedade da propia persoa implicada. Pero o creo moi necesario e creo que é algo que nin existe ata agora, nin tampouco se soluciona coa lei. E aínda por riba eliminamos a presencialidade nos sistemas de saúde para que de alguna forma estas persoas poden sentirse apoiadas. Alguén que lle gustaría responder ao comentario de Adri? Eu quería responder a unha puntualización para Anabel, que falabas pois de cores, de azul e rosa. Bueno, estou de acordo contigo en que debemos avanzar pois ata cerebros que non teñan cores que pensen en azul, nin en rosa, nin sequera en branco e negro. Por iso tamén, supoño que estarás de acordo, bueno, pois agora disme por que non, en que precisamente este avance en cerebros en cores nin azuis, nin rosa, nin branco, nin negro, é o que se logra con esta lei, porque non vai obrigar a facer test psicolóxicos de se prefiren azul ou se prefiren a cor rosa. Sobre a pregunta que se nos plantexa, as persoas trans non se verían na obriga, como o resto das persoas, en adecuarse a estes roles de xénero para sentirse pois máis cómodas e aceptadas pola sociedade. De novo, entramos no mesmo que está de maneira transversal en cada bloque que estamos a falar, discriminación. É dicir, se ti tes que acomodar a túa identidade a posicións ou polo menos minimizar a túa propia identidade para non estar discriminado. Non sei, simplemente tamén apuntar aquí algo moi importante, polo menos penso eu, que dixo Patrick, que é un verbo moi fermoso, que é escoitar. Penso que esa é a chave de todo. Esta lei estáse levando a cabo grazas precisamente a esa escoita ás persoas vulnerables, ás persoas do colectivo que son as voces implicadas. De novo repito que nós, como persoas cis, de feito igual non teríamos, podemos ter a nosa opinión, pero quen de verdade asume esa realidade son os colectivos trans, por suposto. Anabel, por mencións, se queres responder. Como xa avanzamos no dos cerebros azuis e rosas, e que non existe cerebros azuis e rosas. Non avanzar, e que non existen. Eso entrar no neurosexismo. Implicacións dende innatas. Sexismo. Iso tamén entra na parte que eu decía da infancia e de ser disidente. Despois, decía da autodeterminación sen avaliacións nin nada. Sí, pero por que establece autodeterminación e a vez no artigo 14 di algo así como a rectificación da mención rexistral relativa ao sexo e no seu caso ao cambio de nome non alterarán a titularidade dos dereitos ou obrigas xurídicas? Por que establece isto? Fai referencia á lei contra a violencia de xénero. Me refiro que fai todo isto obrigas xurídicas a anterioridade á inscripción no cambio rexistral. Por que establece este mecanismo de control xurídico se está dicindo que hai que a autodeterminación é lexítima? Está como contradicíndose parte da lei, non? Porque se di que hai que poñer un mecanismo. Eu teño unha opinión aí. Autodeterminación, pero tamén cabe decir que vendo isto, porque se me podedes contestar? Bueno, voulle dar unha mención a Adri porque quería falar e despois Patrick, si che gustaría aportar tamén, vale? Adri, adiante. Respecto ao que dicía Anabel de por que o artigo 14 fai referencia ás obrigas anteriores, é un pouco por un argumentario que se estaba dando dende sectores feministas ou outros, de que as persoas trans vanse
o sea, non digo que todo o colectivo feminista, ¿no? Pero algún sector había que dicía este discurso que era que agora vai haber xente que con esta lei vai ir ao rexistro e vai dicir eu son un home que está maltratando a alguén, denúnciame a alguén, entón vou ao rexistro, cámbiome de xénero e xa non me poden xulgar. De feito, esta mención se fai precisamente para evitar ese tipo de cousas, en plan de, no caso de que sería isto, é dicir, se ti, un pouco para cubrir o fraude de lei, sabes? Non utilizar a lei desta forma con mala fe. E precisamente, e aínda por riba xa se deixa estipulado, porque o da mala fe xa é un concepto do dereito, pero xa se deixa estipulado para que non poda darse pé a isto, para que se un home, imagínate, que é denunciado por violencia de xénero, cámbiase de xénero para evitar ser xulgado, ao chegar ao xuicio, o xuiz besa e diga, no, vostede cambiouse de xénero xusto neste momento e fai no mala fe e, por tanto, a súa obriga xurídica corresponde ao que era anteriormente. Entón, así segue entón, así, de alguna forma, non se fai un mal uso da lei. Patrick? Adri o explicou bastante ben. É un monstro que se está creando dende certos sectores trans excluintes que se amparan, non sei moi ben en que datos, porque de feito xa non imos ir a leis estranxeiras, imos ir ás propias leis autonómicas. Non hai datos de que homes aproveitasen estas leis para levar a cabo esos actos. É dicir, é un monstro novo que se está creando para meter medo e non ten por que pasar. E precisamente, como di Adri, para cubrirse as espaldas, métese este artigo. Non sei se algún de vos quere contestar a isto. Adiante, Anabel. Sí, pero a vez no artigo 3º nas modificacións sobre diferentes leis, no 3 di en ningún caso se impedirá aos internos referente ás cárceres que continúen os procedimentos que tiveran pendentes no momento no seu ingreso en prisión e podan entalar novas accións. Aquí o que se refire a que, por exemplo, ti dende que tes unha sentencia e despois ordean, por así decirlo, que entres en prisión, pode variar bastante tempo, incluso meses. Se ti estás, por así decirlo, con rexistro, facendo o rexistro o cambio de rexistro, poderías entrar no módulo que quixeras. Porque poñen unhas medidas, poñen outras, presupoñen unhas cousas, contradícense con outras. Tamén o quería correxir de Adri. Dende colectivos non se presupoñe que as persoas trans violentas nin vayan a entrar en fraude. Presupóñense que o patriarcado, homes, non persoas trans, podan utilizalas. Sí, eu non me refería ao colectivo trans, referíame a persoas que podan facer argumento de ser trans para facelo mal, sabes? Que quero separar isto, porque non se está acusando a ninguna persoa trans. Se isto é anterior ao crime, todos saben, ao feito xurídico que podan as obrigas xurídicas que artigo 14 pódese dar de cara a un futuro. Unha persoa pode dicir registralmente, sen ningún tipo de avaliación, que é unha muller e exercer violencia de xénero. Todos sabemos, e non o digo para as persoas trans, que a machirulada e o patriarcado e os machistas, igual que planean violentar a unha muller durante toda a vida, poden planear isto. Isto, mediante sen avaliacións, non se podería controlar. Igual que non se podería controlar o acceso nas prisións, porque entre que ti eres xulgado e ordean o acceso á prisión, podes cambiar o teu rexistro. Sinceramente isto, e non se está acusando a ningunha persoa trans de nada. Gustaríame facervos outra pregunta tamén en relación ao que mencionastes antes do tema médico, que o comentastes tamén un pouco todos. Que pensades a referencia que fai esta nova lei de que se poda transicionar sendo maior de 16 anos sen a necesidade dun informe médico como tal? Que opinades ao respecto? Adiante, Patrick, mismamente. Eu creo que é perfectamente lexítimo. Tes idade de... O sea, ti tes un desenvolvemento que te permite tomar a decisión.
Non vexo porque ten que haber unha tutela por parte dos pais. Incluso a hora de conseguir os consentimentos, creo que antes desta lei xa o consentimento tiña que ser parcial, é dicir, por exemplo, se os xadres estaban separados, só necesitaba o consentimento dun deles. Agora simplemente se anula o consentimento, xa cesa parcial ou total. Se ti tes idade para decidir outras cousas, como manter relacións consensuadas, abortar e acceder a unha serie de dereitos, tamén o podes ter para isto. Referíame sobre todo ao tema do informe médico, non tanto o feito de autorización paterna, senón, por exemplo, se consideras adecuado que non sexa necesario un informe médico, que chegue coa autodeclaración. Se o hai para os maiores de idade, tamén ten que habelo para os maiores neste caso, 16. Os demais, que opinades ao respecto? Hai que lembrar que isto é un borrador e que, como tal, aínda que sexa despois lei, sempre pode ser revisada, modificada, arranxados os puntos que poden non axustarse á realidade, ás situacións que polos propios sucesos que podamos ver estén a acontecer. Polo tanto, non entendo tampouco moi ben ese temor por exemplo, que se mencionou antes da machirulada, pois, aproveitando certo vacío baleiro legal para, bueno, simplemente, pois, ser os máis listos da clase e dicir, bueno, pois, encontro isto por aquí, pois, ou por este outro lado. Entón, pois, imos, penso eu, ver que ocorre con esta lei, como vai, pois iso, avanzando, que na súa vida que ocorre, dicir, hai países como Argentina que teñen leis moi parecidas e non chegou a acontecer nada. E sobre a pregunta formulada, pois ao final é deixar a xente que decida o que cree convinte para el mesmo. Quero dicir, a min, persoalmente, pareceme ben, non me ten nin que parecer mal, nin ben. De novo, volvo mesmo. Como persoa cis, eu penso que neste debate a voz é doutros. Pero a miña opinión é que, bueno, está ben que unha persoa non necesite unha avaliación, un informe médico previo para dicir, mira, é que eu son isto. Quen ten que dicir outra cousa salvo eu? E o mesmo, entramos aquí nun debate, non sei se moral, pero si de liberdade individual. É dicir, cada persoa ten que poder decidir libremente sobre, pois, a súa vida, sobre o seu corpo, pode dicir o que é. Entón, así como, por exemplo, podemos estar, penso que a favor de que exista o aborto libre, que as mulleres poidan decidir sobre os seus corpos, tamén o colectivo trans como tal poderá decidir cando dar ese cambio no rexistro. Se non consideran que o sexo asignado está ligado a súa identidade, pois son eles quen ten que decidir iso. Adiante os demais, quen queira comentar. Sodes libres de tomar a palabra. Bueno, con respecto ao dos menores trans, bueno, a idea de consentimento sempre é un debate en todo tipo de temas. Eu son partidario de que efectivamente é mellor un amparo destas persoas e non deixalas nunha situación de inseguridade, tanto xurídica como persoal. Entón, creo que sí que
dende que xa poden hormonarse, que é na puberdade, porque hormonarte anteriormente non sirve de nada, como xa dixo Patrick, sí que se debería permitir, sen necesidade de consentimento dos pais. Pero sí creo que un debate interesante falar sobre se os nenos que teñen menos idade, ou incluso xa nesas idades de adolescencia, se realmente temos capacidade ás veces para saber como somos nos mesmos, non? O sea, hombre, cando estamos na adolescencia xa somos máis conscientes da nosa identidade, pero un neno de 4 anos é moi consciente da súa identidade. Entón, claro que un neno mellor pode chegar á conclusión de son trans, pero non creo que debamos caer tampouco no inmobilismo, porque precisamente a identidade dese neno pode cambiar. E con isto non estou cuestionando as infancias trans, nin o que poida sentir, pero creo que un neno perfectamente pode ir cambiando a súa identidade, sobre todo cando somos tan pequenos que o noso proceso de cambio, xa como dixera Manuel case ao principio do debate, leva o seu tempo e cada persoa ten o seu tempo. Anabel, adiante. Anabel, oísme? Unha opinión, por exemplo. Sí, escoítase. Agora sí. Sí, vai cun pouco de Agora sí. retardo, pero fala co sonido claro. Escoítase? Sí, oímoste. Agora? Sí, Sí. oímoste. Tú comeza a falar Vale. que o sonido chega un pouco máis tarde, Pois, por pero un chega. lado, sobre o que é os permisos dos tutores legais. Vale, sobre o permiso aos 16 anos dos tutores, como dixo Patrick, non o vexo necesario. Non o vexo necesario porque medicamente non se teñen para outros procedementos. Agora, o tema de avaliacións médicas non entendo como se mira como un problema. Unha avaliación médica non é un problema, son profesionais. Pero tamén no caso de que isto a mí non me parece nin mal, tanto en adultos como en menores, que non é ir contrario a determinación de ningunha persoa, é ter un acompañamento médico, e non de que dependa de que unha persoa o necesite, porque todos sabemos que cando unha persoa ten que exixilo, a nada, porque vemos tamén co acompañamento psicolóxico, que non están dicindo que no todos os casos sea necesario, pero vemos que canto acompañamento psicolóxico hai para todas as cousas en sanidade. En ningún caso, ningún. E son cambios, e os cambios implican cousas. Esa non en ti mesmo, sino a discriminación que sufres cara na sociedade. E, de feito, cando lees, por exemplo, tamén con isto, sobre as infancias, o que estades a decir, con 4 anos ninguén ten claro nada e non se pode falar de unha infancia trans como de moitas cousas con 4 anos. Tamén isto o critica Miquel Misé, non se pode falar de corpos equivocados. E que se entramos nesta dinámica é entrar moi contradictorias. Gostaríame que contestaras ti, Patrick, porque entendo que hai varias cousas que podes aportar un punto personal no que acaba de comentar Anabel. Precisamente o colectivo trans é o que máis aboga porque desaparece o termo de corpos equivocados, é dicir, non o meu corpo é meu, non ten identidade propia. Eu quererei adaptalo máis ou menos a miña percepción, pero non é equivocado. Manuel, que te vía con intención. De feito, dicíamos, a avaliación médica non é un problema. Bueno, a avaliación médica pode ser un problema dependendo do que estemos a tratar. Se ti necesitas unha avaliación médica porque, mira, tes un problema na perna, pois sí, é necesaria, pero se ti necesitas avaliación médica para o que estamos a falar, a min, sinceramente, pareceme algo fora de lugar, porque penso que ninguén necesita unha avaliación médica que diga, mira, ti es isto. Non, eu non necesito unha avaliación médica para dicir, mira, pois eu son esta identidade. Non sei, entón sí que creo que entrar nos termos avaliación médica pois pode xerar certo conflicto. Non é o caso, por exemplo, dese acompañamento médico, incluso psicolóxico, de axudas, porque, bueno, todo o que sexa
garantir un estado do benestar e de protexer as persoas, pois está moi ben isto. Con isto non digo de que o Estado o sea, non quero falar do Estado en termos paternalistas, nin moito menos, nin de sobreprotección, porque a sobreprotección en realidade é tamén unha forma de maltrato, pero o que sí que estou dicindo é que hai que ter pois unhas bases, precisamente, pero non teñen que ir na dirección de avaliación médica para definir o que ti es, a tua identidade. Alguén quere contestar? Moi ben, pois gustaríame traer algo que comentastes ao principio de todo. Todos ao principio facíais mención de que esta nova lei había cousas criticables. Gustaríame, ahora que xa estamos preto das 12, para rematar, que cada un de vos me expuxerades uns puntos así moi concretos de para vos que é o máis criticable desta lei. Sí que fomos ao largo do discurso citando varios puntos deses, pero a modo de resumen e de peche, gustaríame que nuns escasos minutos cada un de vos me dixera na opinión propia o que é máis criticable desta lei. Ben por escaso ou por exceso. Calquera de vos que queira escoller a palabra. Bueno, pois vou comenzar por Adri, por romper un pouco o estándar dos turnos. Bueno, eu aquí nesta lei non vexo un problema de que coarte liberdades, mulleres ou cousas similares. Eu creo que esta lei é moi positiva, precisamente porque outorga liberdades ao colectivo trans moi necesarias. Hai cousas que quitáis o seu plantexamento teórico non concordo tanto, pero é un paso. Senón que aquí o que vexo é máis ben unha falta de seguridade para o propio colectivo trans. O sea, vexo moitas deficiencias, sigue sen haber medidas coercitivas, quedase todo moi no aire, sabes? Como cando ti fas unha constitución e queda abolida a pobreza. Hai medidas, pero falta concreción, falta plans concretos que fagan que estas medidas sexan eficaces. E sobre todo incido moito no tema psicolóxico, pero no tema psicolóxico polo que poidan sufrir as persoas trans debido á presión social que se fai sobre elas. Xa non me vou enfocar tanto no tema de se hai que certificar ou non, porque non creo que sexa o máis importante do debate, senón na alta desprotección que sufren, que xa a sociedade temos unha gran desprotección a nivel de saúde mental, esta xente aínda máis. As persoas trans, polo que eu sei, e que pode confirmar Patrick despois se quere, están totalmente desamparadas. O sea, de alguna forma, pois non se lle aporta ese apoio psicolóxico, non se lle aporta un apoio laboral, moitas vense abocadas á prostitución, a vivir simplemente de plans públicos de emprego os poucos que existan. É unha discriminación prácticamente total, unha altísima tasa de paro, unha tasa de suicidios increíblemente alta comparado con outros colectivos. E a min pareceme que iso, que faltan moitas cousas por poñer, e que xa como dicía Manu, bueno, temos este proxecto de lei que o mellor convertirase en lei e pódese revisar. E o gallá incluso se revise agora e se mellora agora no proceso. Adiante os demais compañeiros. Manuel, Anabel. Eu creo que, bueno, un dos puntos máis insuficientes deste anteproxecto é a falta de representación das demandas do colectivo en códigos non binarios. Quero dicir, sí que penso que é unha lei totalmente positiva, totalmente necesaria, como xa dixen, pero que quedase curta, pero voltamos ao mesmo de antes, é dicir, é un borrador. Anabel. Vexo, por exemplo, que sí, miro que todo moi ben en papel, pero esta lei, se queres que non sexa que abogue por aos dereitos dun colectivo e contra a discriminación, terá que dotarse de presupostos, vamos, de orzamentos. E sempre tendo a ser bastante crítica cando miro moitas cousas
que se intentan facer boas nun papel, pero pola contra, despois, cando se van a desenrolar leis ou plans, non se mira o económico, porque iso para a integración laboral, ou cousas, por exemplo, como non se fan modificacións en como nos regulamos a nivel laboral, quitar as fotos do currículum, ninguén ten que saber o teu aspecto, porque iso tamén é bastante discriminatorio. Se queremos abogar polo que é a integración laboral. Despois, o tema médico. Todos sabemos que o Sergas denegou en 2012, pese a unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza Galega, un cambio de sexo, e que tivo que facer o Xulgado Social número 1 de Vigo, tivo que sentar sentencia no 2014 pedíndolle aos Sergas que fixera efectiva unha sentencia que xa tiña e que non facía. E hasta 2015 a persoa afectada non tivo un cambio de sexo, me refiro médicamente, que tamén poden xogar moitas comunidades a facer o lío derivacións. Despois tamén derivar todo isto aos médicos de familia. Se moita xente que é trans critica como están as unidades especialistas, pois imagínate nos médicos de familia e nas médicas de familia, que non teñen a suficiente formación. E despois, por último, refírome tamén ao de non é normal que nun expositivo unha lei que mostra as intencións faga mención ás siglas LGTBQ, porque aquí tamén está facendo unha introducción ideolóxica de estudos queer. É o mesmo que tamén fai que cando afecta estes estudos e contrapóñese a cambiar o que é a definición de sexo, tamén tes que ter en conta a todos os colectivos. Se reuniu ao Ministerio de Igualdade con ningún colectivo feminista, pese a que isto desdibuixaba. Creo que te perdemos, Anabel. Escoitas o último? No, o De último que non a sei. intencionalidade desta lei no expositivo que fai mención ao queer, vamos. En todas as mencións son LGTB hasta que aparece o K, o queer. Non é normal que un ministerio que quere abogar polos dereitos, ninguén está en contra dos dereitos de outras persoas e como se visibilizan e como se identifican, pero sí a cando metes unha palabra e desdibusas a palabra sexo, o concepto, que afecta a mulleres e cando non te reúnes, a igualdade non se reúne cos colectivos feministas. E isto é un feito. Youtubers, pero con feministas non. Gustaríame darche a palabra a ti, Patrick, porque se comentaron moitas cousas e penso que dende a túa experiencia personal, a túa opinión é a máis formada desto, entón gustaríame que comentaras un pouco por encima as mencións que facían os teus compañeiros, no? Desde o teu punto de vista, cal é a túa opinión? Respecto á lei, eu creo que, como dicían, hai moitos aspectos que deixan bastante que desexar. De feito, ti comparas o borrador registrado anteriormente, creo que foi en 2018, con este e queda sen nada este borrador. Respecto ao que dixo a Anabela da Q, eu non vexo por que poñer a mira nunha serie de teorías, que son teorías, non son unha realidade. É dicir, o trans non ten por que ser queer ou o queer non ten por que ser trans, é dicir, é un xogo que non é unha ameaza real para o feminismo. Non sei que máis se me mencionou, non, perdínme. Algún dos demais quere facer algunha réplica? Perdón, respecto da lei tamén. En canto a aspectos xerais, como mencionaba antes, migrantes e menores, está bastante ben, pero hai moitos servizos que están delegados ás autonomías. En esta lei non se contempla que as autonomías que non teñen lei trans propia vexanse protegidas por esta lei. Eu creo que é un vacío bastante grande, porque, por exemplo, aquí en Galicia non temos lei trans propia e, polo tanto, veríamos igual de mal que antes.
vai un pouco en liña tamén co dos orzamentos, non? Que contaba Anabel. Para facer efectiva unha lei, quizá un dos puntos máis importantes e que demostra o gran interese é o orzamento da mesma. Bueno, de feito, en teoría, non mirei os orzamentos deste ano, pero o ano anterior e antes deste realizáronse campañas ou axudas para a contratación de persoas trans. O principal problema que houbo que non se deron a coñecer. E se ti non as das a coñecer nas empresas, non se contrata xente trans. Hai orzamentos, pero non se fan efectivos. Moi ben, pois non sei se algún quixera facer unha última mención antes de rematar, porque xa son as 12 menos 5. Xa nos comimos parte do tempo. Bueno, parte Bueno, non, a maioría. eu Comenta. quería agradecer a todos os que viñetedes aquí invitados ao noso programa e facer un debate respetuoso, incluso poñendo posturas bastante distintas en algúns casos, pouco distinto ao que se ve nestes días nas redes sociais de aquí a un tempo. Bueno, darvos as gracias a todos polas vosas opinións e comentarios. Bueno, continuando co que comenta Adri, con respecto aos espectadores, invitámolos a todos a que, ademais do canle de Twitch, nos sigan tamén no canle de YouTube, donde iremos subindo tanto este vídeo como algunhas outras entrevistas e Xeración Vos. E recordar tamén que o próximo domingo, dentro de 2 días, faremos un especial a partir das 9 analizando o tema das eleccións catalás. Agradecer moitísimo a todos, tanto espectadores como debatintes, a vosa presencia. Esperamos que o debate vos gustara. Boa noite. Boas noites. Boa noite. Chao.